estamos en Vilela, o Ayuntamiento Folgoso de Caurel. Antigamente eu recordo haver cerca de 22 casas vivindo xente. Hoxe pois quedamos 5 casas habitables. En total somos 10 personas que estamos aquí. A vida é dura. Para todo, para traballarlo é moi duro. O ganado debían tratar de que houvese animales, para que non houbera tantos incendios. Pero claro, en todos os sitios queda pouco ganado. Hai pueblos aquí xa no Caurel, xa non ten vacas, nin ten nada. Eu sempre me gustou estar aquí ter ganado logo. E o neto tamén lle gustou moito. O neto é pequeno, pero gustalle moitas vacas. Ben aquí a primeira cousa que di, vamos ver as vacas. Agora sí, que agora levei unha caída, aquí rompí unha perna por 3 sitios, entón é malo de xa non ando en condicións. Entón, pois, as vacas, se eu non tuvera esta caída, gostaría metelas hasta que non pudese máis. Por isto non se fai nada. Aquí tiñan que nos axudar algo máis. Cando dan nevar aí, cando neva aquí, se che pasa calquera cousa, tens que te desplazar a Lugo, e ben veis que a Lugo é moi forte, pero é malo, ben veis que é malo pasar polo Cibreiro, sai neve, que te vexas aquí metido e depois tiña que ir ao médico que che pegue calquera cousa, como sales de aquí? Xa teis anos, e pensas que que che vai dar calquera cousa, que queira salir e non podes, hai que morrer como por iso a xente tamén marcha, a xente nova non para, porque tamén estamos moi lejos dos servicios sanitarios, sabes? Todo o mundo, os árboles e todo, notan o tema do cambio do clima. Pois mira, nas castañas mesmo, este ano, pois, quentou moito sol, non medraron, son pequeniñas, e despois os castaños, pois notase hasta na folla. Desde hai 3 ou 4 anos, houve menos castañas. Antiguamente era a comida que se facía e guardábanos de brao e por aí, pero agora xa non se seca, pois se come ligua asada, de outra maneira xa non se come. Mi nombre es Elena, vivo en Carballal, está una aldea en el Caurel, tenemos la casa casi 25 años, vivimos aquí desde 2011 y tengo toda mi familia en Holanda. Mi marido le gusta España mucho. Pienso que ha perdido su corazón aquí. Antes viajábamos mucho por autocaravana. Nunca fuimos a Barcelona, Sevilla o algo. Acampábamos siempre en la naturaleza. Una vez pasó algo por la noche, para mí muy peligroso. Yo era muy enfadado y digo, va a buscar una casa en el entorno de la naturaleza. Y ahora está. Holanda es un país con mucha gente, cambia mucho, pero tampoco yo no quiero cambiar para ir a Holanda otra vez. Que vivo en un cielo, nunca aburrimos, siempre estamos felices. En 2001 fuimos las primeras de fuera. El Caurel estaba hasta los años 80, pienso, cerrado, no tenía carreteras afuera, sí carreteras por caballo. Por eso hay muchas desconfianza. Me gusta mucho estar con gente, pero también está difícil con la desconfianza. Pero gente son muy amable, pero con un distancia. Son Ana, son a dona da cabaniña. Estamos aquí en Folgoso do Caurel. Cando viñen aquí non é un sitio que era desconocido. Durante toda a miña infancia estuve aquí. Todos os veraos, en cuanto non iba ao cole, pois viñamos para Caurel. Era un sitio que xa conocía. A edad fai tamén que chegaron case aos 50 anos e tiñan ganas de outra cousa. Había que facer algo, e que en Caurel. E pensei que podía ser unha boa iniciativa e abrín estas cabaniñas. A maioría son gallegos,
de Galicia porque se é fin de semana ou mesmo unha escapada en semana, entonces efectivamente é xente de cerca. E fines de semana, cando hai puentes ou vacacións, efectivamente temos xente máis de España. Sí, contenta, sí, senón xa me houbera marchado. Non era definitivo cando viñen para aquí. Que dices, bueno, se me adapto. Non é só de vir dun país a outro, é vir ao rural. A veces estás con calma e a veces pois necesitas ambiente. Nós agora somos as mulleres aquí, por exemplo, que somos máis independientes, porque temos coche. Eu sin coche aquí non quedo. Só necesito a miña independencia porque sempre fun así. Non sei se son dificultades, todo é diferente. Para min é un problema, para outros non é. O meu problema non era tanto eu, eran os meus fillos. Os meus fillos non falaban nin gallego nin castellano, iso preocupábame moito. Pero ao final creo que é gracias a esa escuela e aos profesores, a escuela aquí de Saguana, que eles se adaptaron tamén. Porque eran tan poucos que ao final é como se tuveran clases particulares. E igual para a Cabaniña, unha acumulación de cousas. Derrumbouse a carretera tamén aquí principal entre Quiroga e Folgoso, iso foi para nós super difícil. Tuvemos un incendio, o incendio que foi fatal no 2022. Son cousas que se xuntaron en poucos anos ao abrir e efectivamente foi un pouco, tuve un momento que dixen, bueno, a ver o que facemos, pero despois xa había todo o positivo. Eu aquí no pueblo teño moi boa relación cos veciños. Xa os conocía, de todas formas, a maioría das familias as conocía de antes, pero sí, e despois de todas formas hai algúns que non lle gusta, pois é igual. Non é un turismo de masa, xa o sabemos, aunque viñeran todo o ano, non é un problema. Son Chiña e estamos aquí no supermercado Urbarza de Folgoso do Courel. Toda a vida levo aquí. As tortas, bueno, no principio foi para potenciar un produto que hai que abonda aquí no Courel, que son as castañas. A castaña significa paisaxe porque todos os povos de Courel están rodeados polo seu souto. Tradición gastronómica era a base da alimentación destes povos xa fai tempo. E despois cultura, porque ao redor da castaña hai cultura. Empezamos a elaboración no 2007, a facer as tortas, depois ampliamos as morriñas, que son as bolachas de castaña, que son sin gluten. Eu toda a miña vida estuve regendo o supermercado este. Pero, bueno, fai 20 e pico anos, isto foi para baixo, e agora o supermercado solo non se sostería, por eso estonlle dando auge á fabricación dos doces. Se esgota un plan de vida, tes que inventar outro, que foi o que fixen eu un pouco co Obrador. A vida vai cambiando, tes que cambiar de negocio, según vai vindo as cousas. Son Manuel, estamos no Pontón, en Ferreiros de Baixo, no Courel. Empecé a traballar ca madeira fai 28 anos. Do meu traballo surgiu isto, que é o que vedes, non? Eu nací nesta casa, así. Abrirín como un bar normal, non? Con sillas de plástico, o que podes comprar habitualmente para un bar, non? E vin que había madeira suficiente para cambiar a decoración e fun facendo hasta hoxe. Ven todo tipo de xente. A maioría, claro, son de fora, de aquí prácticamente non ve nadie. Un dos problemas é que é un pouco máis caro cos bares que hai ao rededor, non? Pero, claro, para mantelo aberto 5 meses que son, pois teño que ter outros precios para manter o local. Non podo ter un precio de un bar de 50 céntimos un viño, non? Está rodeado de paisaxe, está integrado co paisaxe tamén, como podedes ver. Este é o río Ferreirós. Bueno, ten varios nombres, Río da Veiga, Río Ferreirós. Estamos en Paderne do Courel, que bueno, é unha aldea aquí de 25 habitantes, a parte norte da serra, unha aldea bastante importante desde o punto de vista turístico, porque hai seis casas de
6 casas rurais ou alosamentos rurais. Pois son Marcos Reynoso, nacido en Vigo, pero levo vivindo en Caurel 13 anos, aquí en Paderna, e son presidente da Asociación de Desenvolvemento Rural Serra do Caurel, que é unha asociación que se formou hai 27 anos, ligada á vencellada daquela hostelería, basicamente, pero que agora mesmo somos 75 socios, desde xente que traballa na hostelería hasta xente que traballa na produción de castañas ou mel, hasta xente que son guías de natureza, hasta xente que simplemente está asociada porque considera que os traballos que facemos son aceitados e paga a súa cota, incluso sin estar dada de alta. Facemos actividades culturais, actividades etnográficas, mantemos algunha das rutas de senderismo. As rutas de senderismo principais da serra as abriu a asociación no ano, hai 25 anos, as que non están homologadas as seguimos mantendo nós, coa cuota que pagan os socios, e iso despois organizamos o Caurel Son, que son concertos gratuitos de jazz e blues nas airas das aldeas pequenas, se fan 5 ou 6 concertos ao ano, todo o que podemos dentro das nosas posibilidades e das axudas que, somos unha asociación sen ánimo de lucro, evidentemente dependemos tanto das cuotas que pagan os socios como das axudas que podamos conseguir. Somos unha asociación tan transversal que dentro do que podemos facemos moitas actividades que pensamos que dinamizan o territorio desde o punto de vista de que a xente que ven de fora pode participar, como que tamén a xente de aquí participa nesas actividades. Un pouco pensando en que cremos ou estamos convencidos que a Serra do Courel é na identidade do territorio, que moitas veces me parece que nos esquecemos da identidade que é importante para calquera persoa que nos visite ou para os que vivimos aquí é manter a identidade do territorio, non? Que hai que facer para que non se perda a identidade? Bueno, unha boa pregunta. Primeiro hai que coñecer cal é a identidade. Hai que intentar saber que é o que eres. Nós somos soutos, somos povos así empatacuñados, como se di aquí, somos... E esas paisaxes que herdamos dos nosos ancestros é o que somos, somos como territorio, non? E alrededor desas paisaxes se poden facer a tira de cousas. Esa é a nosa identidade e iso é o que vai facer que a xente veña a visitarnos. Un rapaz que se chama Alberto Uría, que produce un mel de alta calidade, que foi gañador do mellor mel do mundo hai 3 ou 4 anos, e nunha entrevista na Dúas eu estaba así vendo, eu o coñezo, e tiña ali o seu tarro de mel, e lle dixo a presentadora, bueno, abre o tarro, e a que te huele? E ela dixo, me huele a miel. Non te huele a miel, te huele a un paisaje. Te huele al paisaje onde se produce esa miel. É moi forte esa mensaxe, hai que intentar que a xente, cando visite un territorio, coñeza esa identidade. A nosa asociación ten o máis do 10% de toda a xente que está vivindo en Caurel. É unha asociación a nivel de un sitio tan pequeno como este bastante potente, ¿no? E unidos en torno a unha idea común, e xente que vota a gama de partidos que hai, pero teñen unha idea común do que queremos para o territorio, ¿no? E, bueno, me parece importante iso.